Unha media de 32 días, ese é o prazo no que o Concello de Lausame executa os pagos aos seus proveedores. Así, se desprende da dación da conta do pago medio a proveedores do primeiro, segundo e terceiro trimestre de 2015, que se realizou durante o Pleno Extraordinado celebrado onte. Se no primeiro trimestre se pagaba nunha media de 26,33 días, esta cifra aumentou ata os 39,86 días no segundo, xa se no terceiro trimestre deste ano baixou novamente ata os 32,51. Na orde do día tamén se contemplaba a aprobación dunha modificación e dun recoñecemento extrajudicial de crédito de 2.000 euros para boar unha serie de facturas correspondentes a pequenos arranxos e gastos. O punto aprobouse cos votos a favor do PP en contra do PSOE e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. O concelleiro do partido da Terra de Lousame, Xoan Evans, non votou xa que pese a estar na presente sala decidiu non incorporarse ao pleno ata o debate das mocións. Teresa Villaverde tamén levou ao pleno por vía Otro reconocimiento extrajudicial de crédito por 13.000 euros para afrontar gastos extraordinarios da mancomunidades de, de Rado Barbanza.